Unha trintena de actividades encherán o verán de Ribeira coa Fiestra da Cultura. Dende xuño ata setembro non faltará a música, a maxia ou a arte no municipio. Esta mañá o Departamento de Cultura do Concello de Ribeira deu a coñecer a 30ª edición da Fiestra da Cultura. Este ano está formada por unha trintena de propostas pensadas para todos os públicos e gustos, xa que conta con maxia, música, arte e actividades ao aire libre. Veciñanza e visitantes poderán disfrutar deste abano de proposicións que arrancan o 20 de xuño e rematarán a mediados de setembro. Empezaremos este día 20 con unha sesión musical e un concerto acústico de Chuches Mil. Sería o sábado 20 de xuño no Centro Cultural Lustres Rivas ás 12 da mañá. Teremos tamén o Festival de Taúme o sábado ás 8 da tarde no auditorio. Tamén teremos maxia o sábado tamén na Porta do Sol ás 9 da noite e o domingo 21 Festival de Bailadela de baile, da Asociación Alfaella. Sería ás 8 da tarde tamén no auditorio. Xullo dará benvida co Festival Atlántica de Narración Oral con actuacións o día 3 en Punta Castro e o 4 no Lavadoiro de Penisqueira. Haberá maxia tamén o día 4 da man de Dani García e o 5 será o concerto de grandes iconas da Orquestra Sons. Unha exposición retrospectiva de Eduardo Hermo aquí no Centro Cultural Lustres Rivas o día 8 de xullo, sería a inauguración, estará aberta hasta o día 27. Tamén teremos a terceira noite Traide a cargo de Bailadela. Tamén teremos o día 25 de xullo unha gala circo de cirqueiras na Plaza do Concello ás 10 da noite. Despois viremos con un espectáculo familiar o mércores 29 de xullo a cargo de Cabicibai, de Pablísimo. E despedirás o mes o día 30 co espectáculo familiar de Paco Nogueiras na Porta do Sol e coa inauguración da exposición de Joncho Argibai no Lustres Rivas. Darase paso a agosto, onde se desenvolverá a feira Viamar Stock do 7 ao 9. Vamos a ter tamén a quinta edición xa dos Xiradiscos, o sábado 8 de agosto, na Plaza da Porta do Sol, durante todo o día. E a feira Artemar, o novo circo de humor tamén o sábado 22 de agosto. Tamén o tradicional espectáculo da Escola El Tomasón, que será o 23 de agosto no Auditorio Municipal ás 8 da tarde. E o Festival Cine na Rúa, ou Salsa na Rúa, que será do 28 ao 29 de agosto, ese fin de semana, coincidindo na Rúa Alcalá Galiano. Setembro arranca forte coa quinta edición do Festival de Tal e Cual, que se realizará os días 5 e 6 na Praza de Teruel. Unha exposición colectiva entre o 11 de setembro e o 3 de outubro, Xuntas polo Arte, unha colección de artistas donostiarras. Tamén aquí no Centro Cultural Lustres Rivas, e a inauguración prevese para o 11 de setembro. Volveremos a ter de novo a ruada do traxe tradicional Aires de Dorna, o sábado 12 de setembro, coincidindo cas festas da patrona. Ampla variedade de actividades enmarcadas na Fiestra da Cultura, que será unha realidade grazas aos programas Cultura no Camiño da Xunta, da Rede Cultural da Deputación da Coruña e do Tecido Asociativo de Ribeira.